A conselleira do Mar destacou que houbo máis de 61 solicitudes para sementar máis de 31 millóns de bivalvos nas rías. Investiránse máis de 2 millóns de euros nesta materia. A Xunta de Galicia, a través da Consellería do Mar, impulsou 2 liñas de axudas para garantir a recuperación da produtividade dos bancos marisqueiros. O sector respondeu a estas ordes solicitando a súa participación para sementar bivalvo nas zonas onde se está a perder. Foron 2 ordes de axudas que se sacaron o primeiro día laborable do ano, o día 2 de xaneiro, e que tuvo un prazo de solicitude de un mes. O día 2 de febreiro acabaronse as solicitudes. A día de hoxe, no conxunto, nas 2 ordes, hai 61 solicitudes. E, bueno, por darte o detalle desta ría, pois para esta ría, no Barbanza hai un total de 8 solicitudes, que pois ten un importe aproximado, pois o importe global das ordes era por 2.100.000 euros, para aquí, para Barbanza, son 350.000 euros os proxectos presentados. En total, pois, a rexeneración, os metros cadrados a rexenerar son sobre 800.000 metros cadrados, e tamén, pois, neses proxectos van unha compra de máis de 7.250.000 unidades de semente. Villaverde apunta que se trata de 2 ordes de axudas moi importantes para os mariscadores e as mariscadoras. Porque permite a rexeneración de zonas improductivas dos bancos marisqueiros, co cal é moi importante que as entidades se involucren nesa rexeneración, se involucren en desarrollar proxectos que pois permiten a rexeneración, a remoción do sustrato, permiten pois, o aporte de áridos, permite a compra de semente e ademais tamén permite pois, que o 20% do proxecto pois poda destinarse a compensar as persoas traballadoras que realizan esas labores. Co cal pois súmase ao paquete que xa tamén anunciamos estes días do esforzo económico que fai a Consellería do Mar para a recuperación e a rexeneración dos bancos marisqueiros, que ao final é o que vai a permitir a sustentabilidade do sector pois a medio plazo e a longo plazo. Estas axudas permitirán sementar máis de 31 millóns de unidades de bivalvos nas rías de Galicia, xa que recibiron 61 solicitudes. Ademais, Villaverde destaca a relevancia que ten para a comunidade que os bancos recuperen a súa produtividade despois dun duro inverno marcado pola mortaldade do recurso. Xaneiro e febreiro pois foi moito máis chuvioso do habitual. En xaneiro pois foi un 82% máis chuvioso do que habitualmente é. Foi un aporte de agua doce que ao final resta a salinidade nas rías, que pois compromete a viabilidade dos moluscos. Hubo unha mortalidade moi elevada dos moluscos bivalvos, do marisco. Hubo afectación severa ou moderada na maior parte dos bancos, sobre todo nos de fondo de ría. O que está encima da mesa é un plan de rexeneración, un plan que posibilita en colaboración co sector, porque ao final isto é un compromiso mutuo, é un compromiso da Administración galega que pon o instrumento que son os convenios de colaboración e pon o importe económico, e despois outra parte é ese compromiso do sector, que estou segura que apoiará esta rexeneración e que entre todos podemos facer do marisqueo o sector estratégico que é. A Conselleira do Mar garantiu o apoio da Xunta para recuperar a produtividade das zonas afectadas.